A Confraría de Rianxo afronta unha situación crítica no sector do marisqueo, marcada pola falta de recurso e o peche da actividade. A mortandade do marisco obrigou a activar o cese de actividade e a reorganizar os servizos internos da entidade. A Confraría de Pescadores de Rianxo atópase nun escenario de forte preocupación pola situación do marisqueo a pé e a flote, que permanece prácticamente paralizado por falta de recurso. Segundo explica o patrón maior, a Consellería xa denegou a apertura da actividade pola ausencia de produto, polo que se tramita a incorporación a un cese de actividade por forza maior. Que o marisqueo a pé vaise acoller ao convenio, máis ao cese de actividade que está programado, xa está aprobado pola Consellería. En principio está hasta maio, está decretado o peche, está hasta final de ano, pero que a idea de estar hasta maio do ano que ven. No caso do marisqueo a flote, a situación é similar. A falta de capturas levou a unha reunión cos socios na que se decidiu solicitar tamén a modificación do plan de xestión para poder acollerse ao cese da actividade. O que é o marisqueo a flote, onte tuvemos xunta xeral, xa tuvemos unha reunión antes cos socios, onde nos veu denegada a apertura polo tema de produto, que non temos recurso, a Consellería denéganos a apertura, falamos cos socios e decidiuse solicitar a modificación do plan para acollerse ao cese de actividade por fuerza maior. Por a mortaldade que hubo, morreunos moito marisco, somos unha das cofradías que realmente ten unha mortaldade severa de marisco destas últimas riadas que hubo. A idea é acollerse ao cese de actividade e facer algúns traballos de regeneración que xa se están facendo para intentar recuperar os bancos marisqueiros. A confraría mantén únicamente actividade no sector do xeito, mentres o resto de artes permanecen completamente paralizadas. Isto deixa a entidade cun nivel mínimo de ingresos e obriga a reorganizar os seus servizos. A día de hoxe só está traballando o sector do xeito, que é o que de noite é o que está traballando, do resto non hai ningún tipo de actividade. O voo está cerrado e o marisqueo a estar cerrado tamén, son as tres actividades principales que temos. A falta de actividade obrigou tamén a adoptar medidas laborais internas, especialmente no servizo da lonxa, onde parte do persoal verá reducido o seu traballo. Estamos tomando medidas a nivel laboral con lonja, cos empleados que están en lonja, por a actividade que hai, non temos actividade ninguna e hai que tomar medidas para que a cofradía non caia. O patrón maior sinala ademais que a recuperación dos bancos marisqueiros dependerá da evolución natural do recurso e das condicións do mar nos próximos meses. Polo momento, os últimos mostreos non amosan sinais claros de mellora. Nos mostreos que nos mandou a Consellería xa antes da modificación do plan, aí non se vía nada, pero era moi cedo para facer, aí era máis ben para saber como estaba o recurso que tiñamos do ano pasado, como estaba. A nós morreunos todo, por exemplo, pero agora sería o momento de volver a facer os mostreos para saber se hai unha captación de recursos nos bancos. Quero dicir, os desobes agora é a época máis ou menos de captar. Eu penso que teríamos que facer os mostreos agora, a finais deste mes, máis ou menos, para saber se realmente agarrou o desobe ou non. A esperanza da confraría pasa por unha posible recuperación se as condicións ambientais acompañan. Se viñera un verán un pouquiño bo, as condicións boas de nordeste e todo eso, nós supoñíamos que a mirar de cara a diciembre, ao mellor poderíamos ter non marisco de moi boa calidad, porque nos morreu todo, sería entrado en talla, máis ou menos, pero si teríamos marisco ao mellor para traballar, se viñeran as condicións adecuadas. Xa ten pasado anos de haber unha mortaldade como esta, ten habido anos de morrer todo o marisco, chegar á campaña que ven, que andara de libre marisqueo, haber marisco outra vez xa para poder extraer de tamaño. Quer dicir que iso depende das condicións que haia do mar. Porén, o patrón tamén pon o foco na situación ambiental da ría e no impacto dos vertidos, que, segundo sinala, poderían estar afectando á reproducción natural do marisco. Recuperaba antes, agora mesmo polos estudios que está habendo a renovación da agua pasou de 7 a 21 días a cambiar, eso é moitísimo, pois o tema dos vertidos, eu penso que hai que ter un control sobre eles, o que non podemos é que as sabiendas de que a circulación da agua está aumentando, o que non podemos facer é facer os mismos ou máis vertidos dos que se facían, ao contrario, hai que facer menos para intentar ter unha calidad de agua boa.
A confraría de Rianxo queda así pendente da evolución do mar e dos bancos marisqueiros, nun escenario de incerteza no que o sector agarda poder recuperar a actividade nos próximos meses se as condicións ambientais o permiten.